Eu diría que a actividade xa é desbordante. Para min, dende logo, que estiven fai un mes en Milán vendo a sala dedicada a Leonardo da Vinci, pois me reafirmo cada vez máis en que é a reencarnación galega do genial autor italiano. E xa é un home que se valeira en todo canto fai, sexa plástica ou literatura, como home de pensamento ou home de acción, sexan temas de industria ou temas de arte, pero o que realmente sorprende é o modo en que se encardina no traballo. Neste país en que son moitos os que soñan con que desperte do seu sono o fogar de Berogán, son poucos realmente os que, como Isá, póñense a facer ese croquis desa aventura e a realizar esa viaxe. Pois así, con moito cariño, eu diría que a personalidade xa é tan complexa e difícil que por veces non hai Dios bendito que o entenda. Así, con moito cariño. E dende logo que a súa nai debeu quedar moi aliviada o día que botou ao mundo. Nacín na Casa da Tumbona, como é conocida, non? Verdadeiramente non me acordo cando empecé a traballar con meu pai, porque eu coido que nacín traballando xa con meu pai, porque aquelo de pintar telós, aquelo de ver facer a cousa, a un rapaz calquera lle entusiasma, pero certo é que meu pai era escenógrafo. Meu pai era delineante no Concello de Santiago. Todos os carteles das festas de Santiago fixo meu pai desde o ano 22. O seu último cartel, o do ano 36, non chegou a sair do prelo. Pero, en cambio, logo despois, no ano 50, os concellos franquistas de Santiago pois copiaron o mesmo cartel e sacaron a firma de meu pai, non? Porque era unha firma maldita. Toda a propaganda do Estatuto de Autonomía fixose ali, e salvo o cartel que fixo o meu pai, un cartel que ten unha matrona que dice Autonomía de Galicia, así, tal, que foi o que máis se divulgou. Todos os demais os fixen eu, incluso os de Castelao
os realicei, non aportei a idea original, que a idea original non la dou Castelao. E logo despois o outro dibuixo de Castelao era a páxina 46 do álbum Nós, en que dice, que ten como título: rapaces, a nosa terra non é nosa. Nos dá unha nota dicindo, non, debaixo vai dicir: rapaces, para que a nosa terra seña nosa, vota o estatuto. Bueno, pois a realización dos carteles, esos fixen eu tamén, a realización do cartel, non? Incluso a letra que hai debaixo é a letra miña daquela época, eu tiña 16 anos. Meu pai non me deixou firmar nada máis que co meu nome, Isa Díaz, eu quería firmalos en todos eses anos, claro, deixei firmar, non me deixou firmar nada máis que o dos comunistas que apoyaban o estatuto, e todos os demais tuve que firmalos como xalo. Nunha reunión que hubo ali con Casal, que era o alcalde de Santiago, Casal, Castelao e meu pai, pois me chamaron a atención Casal me chamou a atención porque nós, que éramos das Xuventudes Unificadas, claro, e que queríamos barrer o mundo, cambiar o mundo de golpe, pois antes se facían pasquines que se repartían, que escribíamos animaladas, os imprimía Ángel Casal, e Casal ao mesmo tempo era alcalde. Esos pasquins había que levar ao Concello para que os sellaran e que autorizaran repartirlos, pero como decíamos tantas animaladas nos pasquins, non os levábamos a sellar ao Concello, e aquel día reunidos ali, eu con meu pai, sempre estaba con meu pai, pois Casal chamoume a atención: xa sei que estades repartindo pasquís sin pasalos polo Concello. Ele era o que os imprimía, pois sabía moi ben. Entonces eu non se me ocurriu outra cosa que dicir, bueno, é que vos sodes unhos reaccionarios. Castelao dixo: mira o rapaz, e meu pai me botou a patadas, claro, dali esta cousa. Bueno, logo despois me dieron unha lección. Castelao morre no exilio, a Casal e a meu pai os pasean, en fin, me dieron unha lección da prudencia que hai que ter na vida, porque claro, a xente nova pois queremos cambiar o mundo de calquer maneira, queremos barrer con todo. Resulta que eu seguín vivo, en cambio os demais desapareceron, non? Pagaron ca vida, tal. Eu a recordo sin odio, non? É a historia así, non teño odio ningún contra nada, non? A pintura pásase o centro da súa vida cando no ano 40 consigue por oposición unha bolsa da Diputación da Coruña para estudiar Belas Artes en Madrid. A súa capacidade artística permitirálle rematar a carreira en 2 anos, obter o premio de composición e corrido e venderlle á burguesía da época falsificacións de cadros famosos. Os críticos eloxiaban a expresividade, a exaltación vital e a enerxía case temeraria da cor. Ao cabo de 4 anos renegará da pintura para sempre. Aínda hoxe, as únicas obras que Isaac amosa en público son os cartéis de cegos. Entonces era moi fácil ter éxito en Madrid, porque estaban todos os que valían estaban fora, estaban no exilio. Era fácil triunfar, como é fácil que no reino dos cegos un torto pode chegar a ser rei. Hasta que eu me dixen, se acabou a pintura, se acabou a arte, e me puxen a facer cerámica, non? Isto era no ano 46, 47 e tal,
En efecto, entón montamos unha pequeniña fábrica de laboratorio no Castro de Samuedo, que mercamos uns terreniños ali, fixemos un galpón, unha cosa para traballar, para empezar. Enseguida se desenvolveu non un laboratorio, senón se desenvolveu unha industria, e ao pouco tempo ali tiñamos 100 empleados. O ECO, como estábamos de alguma maneira conectados con xentes que estaban no exilio en Buenos Aires, pois empezaron a dir por que non se fai unha reproducción do Castro en Buenos Aires, na Argentina. Bueno, eu non me animaba moito. No 54 prodúcese un feito decisivo. As minas sargadelianas de Kaolín son vendidas a unha empresa alemana que chega coa intención de cortarlle a suministración ás empresas do país. Bueno, entonces eu aceptei isto con esta cousa, aceptei, bueno, acepto o de facer unha cousa en Buenos Aires, porque isto verdadeiramente non sabemos o que aquí non vai haber problema, van a vender o país. No 55 monta a fábrica de Magdalena. Foi o ano da caída de Perón e na Argentina vivíase con entusiasmo a democracia. No 62 os militares derruban o presidente Arturo Frondizi. Entonces eu lle dicía aos meus compañeiros exilados, a todos, a 10, aquí non hai nada tampouco que facer, é mellor ir a España, deixarse de caralladas e loitar ali como sea e facer o que sea, porque tanto dá. Que ao volver a España había que facer institucións que recuperaran a memoria histórica, que por unhas... Quizá a peza máis importante indudablemente era ver como se podía restaurar o Seminario de Estudios Galegos, porque ademais era un mandato de Castelao. Castelao está morrendo, se publica a obra monumental das cruces de pedra na Galicia. Entonces te ordena a Sebane de que lle poña o sello do seminario. Outra era de que o movimento renovador da arte galego terminaron todos no exilio, algunos a 3 deles os mataron, en fin, que había que recuperar eso. Entonces había que facer un museo que recuperara a obra e a documentación dese movimento, que é o Museo Carlos Maside, está así. Peza esencial desta recuperación da memoria histórica é Edicións do Castro. Sí, Sargadelos era a empresa de máis aliento e prestixio do pasado de Galicia, claro, indudablemente. No 1791, o alto forno da siderurxia de Sargadelos era o máis productivo de cantos existían na península, e a fábrica de louza foi a primeira en introducir formas mecánicas de produción e de decoración.
contra, Antonio Raimundo Ibáñez, o fundador deste complexo industrial, tivo unha morte infame. E o matan dicindo que era un afrancesado e que en Sargadelos se fabricaban as cadeas con que levaban detidos a Francia aos españoles. O mentira todo, é dicir, a forma de este espírito heroico que ten ademais un mártir que é Antonio Raimundo Ibáñez. Isto había que recuperalo, era necesario recuperalo, era unha das cousas que había que recuperar. En 1963 mércanse uns terreos na parroquia de Sargadelos. No 1970 arranca a produción de louza na planta circular. Fábrica que introducira o deseño industrial en España, as formas cerámicas ideadas por Isaac deronlle a Sargadelos un estilo inconfundible. As pezas normalmente están bastante enraizadas todas coa cultura, coa nosa cultura, non? É dicir, antes de facer unha peza o que faz normalmente é pois informarte moito, buscar a máxima documentación que haxa para que as pezas teñan un certo sentido, que teñan algo, un pai ou unha mãe, non? Que non señan cousas así sin ningún trasfondo. mesma liña do vello Sargadelos, a teima da independencia tecnolóxica na produción levará a Isaac a patentar máquinas. Os fornos tamén son invención súa. Bueno, estas pezas que por ali entraron en blanco, que se veían que entraban en blanco, ahora veñen aquí e salen xa decoradas, non? Isto é debido a que ali no medio do forno, ali onde hai 1435 grados, temos unha rapaza que está decorando as pezas, non? E non arde, non? O mobiliario e o equipamento das empresas tamén levan a pegada de Isaac.
As instalacións todas teñen o seu selo de arquitecto. Isaac vese a sí mesmo como un fracasado de todo, como se vivise pronunciando un discurso que ninguén entende. As mesas son de castaño e as sillas tamén son de castaño e de ferro. Entonces a patria é o castaño, o castiro, os castiñeiros nosos que están desaparecendo, sustituídos por eucaliptos, cousa que non estamos moi de acordo, pero bueno, que se vai facer, porque tamén o eucalipto se está empregando para producir pasta de papel, que logo despois nós non facemos o papel porque o papel é de outro, incluso a pasta de papel tamén é de outros, que non é nosa, que non é de Galicia. Este é o drama deste país. O fixen porque me empuxaron, porque si penso na guerra civil, perdín a posibilidade de ser arquitecto, perdín todo. Empezas por aí por unha derrota, logo eu teño que ser pintor porque non tiña máis remedio que ser, porque era a cousa máis barata que había. Logo despois me dou conta de que estou equivocado aí e me dedico a cerámica. Cando me dedico a cerámica resulta que nos levan os caolís os outros, non? Me vou a América e en América tamén vexo que tamén é o mismo. Eu podo dicir que é unha sucesión de derrotas. Entonces vamos facendo cousas, pero empuxados polas necesidades, pero non por un espírito verdadeiramente creador. Aí temos a presa. Esa presa leva máis de 200 anos manando auga e afortunadamente todavía sigue manando auga. Penso que este é o tesouro máis grande que ten Sargadelos. Toda esa auga que sigue manando despois de 200 anos sigue sendo unha esperanza para nós, claro. Non hai outra presa máis importante en Galicia que haya durado tanto tempo como a que durou esta. Iso é unha cousa que nos dá forza para o futuro.